No marco da programación da Festa do Pulpo, hoxe tivo lugar unha homenaxe por parte do Concello á Asociación Fotográfica O Potiños. Dende as súas orixes loitaron por preservar a memoria, en este último ano con especial mención á Asociación de Pulpeiros e a súa traxectoria familiar. A Asociación Fotográfica Potiños, que leva o alcume do fotógrafo Gabriel Alonso, que, como ben sabedes, tiña o seu estudio na Carreira, pero que puña os días de feira nun costado da Praza Maior para retratar a quen quixese. Creouse no ano 1985 e dende entón ten feito multitude de fotografías de diversa temática, pero hai unha que é moi relevante e que ten que ver coa tradición pulpeira do Carballiño, coas pulpeiras e cos pulpeiros, coas feiras e coa festa do pulpo. Unha boa parte das fotografías desta temática foi realizada ao longo destes anos polos integrantes desta asociación e, de feito, algunhas destas fotografías foron en cartéis, folletos, catálogos, publicacións, medio de comunicación e incluso no cupón da ONCE dedicado á festa do pulpo. Ademais, teñen realizado campañas de recollida de fotografías antiguas vencelladas coas feiras e cos pulpeiros e pulpeiras, para ser publicadas en diversos libros ou para formar parte dun arquivo fotográfico, que é unha labor moi encomiable, porque senón esas fotos poderían acabar perdéndose. E así ata chegar a esa fermosa serie de fotografías titulada Pulpeiras do Carballiño, heredeiras dunha tradición, que se recolleu nun catálogo publicado polo Concello do Carballiño e que formou parte dunha exposición que se levou a cabo na vila. Hoxe é un día deses especiales, dos que verdadeiramente vale a pena ser alcalde, porque non hai nada que resulte máis gratificante que recoñecer a laboura dos nosos veciños. Unha laboura cultural, unha laboura que se caracteriza por contribuir ao ensalzamento do nome do Carballiño. E dun xeito moi especial, no caso que nos toca, o que é a Festa do Pulpo. Este colectivo, levamos colaborando moito tempo, levamos colaborando e sacando obras que van quedar aí, que van a formar parte xa dun xeito irremediable do que é a memoria histórica gráfica do Carballiño, pois o libro do comercio, o libro das xentes de Carballiño, o libro das pulpeiras, cousas que a xente que nos gusta buscar nos papéis agradecemos moito a presenza de imaxes. E botámoslo moito en falta do século XX para atrás, que salvo 4 familias pudientes que podían tirar unha placa e facer unha foto, a realidade é que falta moita foto, sobre todo de carácter máis popular. Esa contribución que está a facer Potiños, pois é unha contribución impagable. O presidente de O Potiños agradeceu esta homenaxe e destacou que para eles este é un ano importante. Tamén destacou que sen o apoio do Concello non poderían haber sacado adiante este proxecto. Para nós é un motivo de satisfacción e de ledicia o recibir esta homenaxe, porque a verdade é que son moitos anos xa facendo fotografías de Carballiño, plasmando os momentos de Carballiño en todos os seus ángulos, pero, lóxicamente, este é un ano especial para nós. Perdón. É un ano especial porque de un tema que empezou a surxir como unha colaboración ca Asociación de Pulpeiros, pois dai saliu un traballo que creo que a todos nos satisfizo moito, non? Un traballo no cual comprendimos un pouco este colectivo de pulpeiros e pulpeiras que levan 5, 4, 3, 2 xeneracións pois levando o nombre de Carballiño por todo o lado e mezclando o tema do pulpo co tema de Carballiño, e hoxe non se pode pensar en que Carballiño está separado do tema do pulpo, non?